Luis Iglesias e Xavier Deive, benvidos e moitísimas gracias por acompañarnos no plató da revista. Grazas a vos. Para min é bastante injusto ter que entrevistarvos despois de Touri esta semana no Tourilandia, porque eu non son tan graciosa, nin teño tantos recursos para ofrecervos aquí no plató do programa, pero vou facer o que poida, vale? Nós tampouco. Somos tan graciosos. Ímonos adaptar uns a outros. Empezamos falando dos personaxes, non? Sodes Mario e Nino, e gustaríame que me explicarades quen é quen e que fai, cal é o seu papel sobre o escenario, non? Das, vou eu. Ben, eu son Nino, efectivamente, un tipo con poucos escrúpulos, un buscavidas, vende motos, canalla, cantamañás, que, bueno, sempre está intentando, pois, ganar rápida, é típica persona que se arruine, se forra rapidamente, tipo, é un vendemotos, un charlatán. E ti é o polo oposto? Efectivamente, sí. Estes días eu definío como raro. Esas persoas que ves pola vida e que raro é. En que sentido raro? Raros na maneira de moverse, raros na maneira de falar, raros na maneira de mirar. Son esta xente, nos tiñamos, no proceso de ensaios, ocorríansenos moita xente que coñecemos así, non? Que por mellor non che dan ganas de achegarte a eles, pero cando empezas a descubrir as capas das daste conta de que son xente maravillosa, que ten un mundo interior moi rico, non sempre san de todo tampouco. Porque Nino e Mario son coñecidos de vello, ainda que se foron perdendo un poquinho a pista ao largo das súas vidas, non? Sí, coñécense desde que naceron casi, naceron na mesma rúa, son amigos de sempre, veñen de mundos distintos, e Luis sempre di que eso, que como dúas persoas tan distintas se poden atraer, non? Porque, e é certo, eles coñecen desde pequenos, son mundos moi distintos, pero sempre se acaban buscando, sempre un complementase ao outro, e sí, hai moitas cousas do pasado que van saindo. Entre as cousiñas que fun lendo sobre a peza, Artur Trillo, que é o voso director, di que non hai que esmiuzar demasiado o que ven sendo o argumento para non esmagarlle a obra ao espectador, non? Pero hai un plan para conseguir cartos de maneira inminente, entre vos os dous, máis ou menos? Sí, efectivamente, pero case é unha excusa para ir vendo, porque a obra eu creo que fala fundamentalmente de dúas cousas, de perdedores e de amizade. Entón, esa realmente eu creo que é a excusa, unha excusa moi forte, é un motor da obra, non? Pero para ir, eso, cas capas da cebola, e vas sacando capiñas a cebola, ves que hai detrás, e cando che parece que as cousas van por un lado, ou que esta personaxe dunha maneira determinada cambia radicalmente, e já aparece outro problema, pero sempre hai capas. É un pouco, eu poñía o mesmo exemplo, non é que se asemelle, non? Pero é o thriller psicolóxico tipo A Pegada, ou Palabras encadeadas, que sempre ten reviravoltas, que cando xa che parece cousa clara, ainda hai unha reviravolta máis. Daí que non queiramos moito, porque senón a sorpresa do espectador non vai ser a mesma, non? Ou xa vai esperar aquel momento, non, que dixeron que aquí había tal cousa, están esperando esa cousa en concreto, non? É o prazer, polo que nos chega a nos, despois das funcións da xente, ir descubrindo. Dicíanos onte unha cousa moi bonita, e que como que nos toreades, non? Con que facedesnos rir, pero cando vos dá a gana poñedesnos os pelos de punta, cando vos dá a gana amarradesnos na cadeira, en fin. Algo así como un retrato de determinados comportamentos do ser humano, do home, cando pasan determinadas cousas ao largo das súas vidas? Sen ninguna dúbida. Nesta peza saen moitas das relacións humanas, porque ademais hai terceiros personaxes que tamén xogan, e sí, ten todo bastantes dos conflitos que hai. Esa falta de escrúpulos por un lado, ese non sei hasta onde eres capaz de chegar con isto, co outro, sí, ten todo eso, sí. Moi de actualidade nos tempos que corren, non? Falar de escrúpulos e de miserias humanas. Efectivamente. É que, ademais, tamén o comentamos moito, é curioso como unha peza de 30 e pico anos, que seguramente no seu momento, ou momentos de bonanza económica, era casi un xoguete o que facían eses dous personaxes. Hoxe en día ten unha dimensión completamente distinta, non? Está moi ben, está moi ben por aí, é dicir, que plantexe determinados tipos de cuestións éticas ou morais, cando parece que eso está
un segundo termo. Non? Claro, que dar leccións de moralidade nos tempos que corren asusta, non? Como que impón un pouquiño, ou non? Non O texto non dá dá leccións. leccións. Plantexa, dicir, isto é o que Plantexa hai. debate, dilemas. Sí, porque eso, sobre todo o meu personaxe, estaría disposto a facer bastantes cousas por conseguir máis pasta, non? É o típico que non se corta, non conoce límites, nese sentido. Todo justifica que para vivir mellor. E a peza que se sostén, basicamente, no voso diálogo, non? Hora e media de conflito verbal, de debate, de pisarse mutuamente uns outros. Sí, pero tamén, bueno, para traballar aquí con o brother. Repetímolo permanentemente. Efectivamente, agora que levamos xa bastantes entrevistas, porque estamos tendo unha promoción moi boa, isto repetímolo moitas veces e non hai nada entre nós, pero é certo que nos queremos moito e que funcionamos moi ben, non sei, a mí me encanta traballar con él e non é, estas cousas son así, cando caras con un compañeiro así, pois hai que recoñecelo e punto. Pero vamos, que pode parecer que incluso, non sei, que somos parella de leito. Algo así, pero... nada que ver. Pero non. Non, o que pasa é que outro día non sei a quen yo comentaba, neste oficio pasa moitas veces, traballas con material humano, non? Claro. E ás veces podes entenderte moi ben con unha persoa, home ou muller, coa que ao mellor despois persoalmente non tes nada. Ou ao revés, xente coa que te levas moi ben, pero logo a hora de traballar a cousa non funciona. En este caso é que danse as dúas circunstancias, levámonos ben e traballamos moi a gusto xuntos, non? E iso fai que o proceso medre moito, entón por iso o repito tamén tantas veces, non é? Non é así, eu suscribo igual todo o mío. É un placer traballar con Luís. E ten moito que ver co que dicíamos, é dicir, hai bastante exactitude. Ten que haber moita exactitude no que facemos, porque é un texto moi picado, moi al libitum. E se non hai exactitude, e para que haxa exactitude, tens que estar pendente do outro, saber o que che vai facer, confiar moito, confiar cegamente no outro, e que o outro confíe cegamente en ti, e estar aí moi atento e saber case como respira, non? Entón, Como nos queda moi pouquiño tempo, se vos parece, confirmamos datas para que a xente saiba onde vos vai poder ver. Esta noite, dicíamos antes, na Coruña. Na Coruña, o último día, levamos 2 e este último día, sí. E xa para a semana vindes cara a capital, cara a Santiago, non? Santiago 29 e 30, Pois 6 e 7 en Pontevedra, creo recordar. 14 e 15 en Vigo, Exactamente. e despois de Pontevedra creo que hai Cangas. Cangas 19, creo recordar. Pero bueno, temos unha página de Facebook, Gaivotas Subterráneas Facebook, e aí na página ven todo especificado. Non é necesario mencionalo todo, que se pode mirar rapidísimamente. A cabeza Se non temos memoria, como é o meu caso, que eu só teño para... Xa te vin mirando como realmente para a semana en Santiago. Estábamos facendo unha obra de teatro. Sí, temos unha página de Facebook e un blog no que Efectivamente, dá... buscas en Google Gaivotas Subterráneas, se non che fan o que nos fixeron a semana pasada, que desapareceu, ti poñías Gaivotas Subterráneas en Google, ollo señores de Google, Estamos vigilantes. Corrixíancho en castelán e desaparecían as entradas, non? Entón, que non, Gaivotas Subterráneas, non nos equivocamos cando escribimos, que íamos poñer Gaivotas. A peza, efectivamente, tamén se fixo no Centro Dramático Nacional hai pouco tempo e remítete a esa moitas veces. Fui o que me pasou a min ontes en Ir Máis Lonxe. Sí, realmente pasa. Pois aí, se pos eso en Google, aparecerache un blog onde aparecen todas as datas por culpa da nosa memoria. Para confirmar, para ter as cousas claras. En calquera caso, estades contentos, non? Despois de 2 días de función. Temos, sinceramente, isto xe non é o mellor día para entrevistarnos porque estamos con subidón. Sí. É que está funcionando moi ben. Ou sí, pode ser... O mellor, sí, pero que seguramente despois as cousas queden, o mellor, un proceso moito máis medio. Sabes que hai entre actores e actrices un pouco aquelo de que a segunda función nunca é boa, porque a primeira pasas moitos nervos, a segunda baixas porque te relaxaches, e a terceira que... E onte fixemos, eu creo que unha boa estrea, unha moi boa segunda función, entón estamos con subidón. O sea, a prova de lume, o mellor. Pois debe ser, a ver se somos ao revés do resto da procesión. A ver, no, pero sí que é certo que estamos encantados, que está funcionando moi ben, o público está con nós todo o rato. De feito, é unha das cousas que nos sorprendeu tamén, porque somos 2 actores, Artur Trillo e Diego Rey, o axente de dirección, fomos os que estivemos casi todo o proceso. Despois empezaron a incorporar Martina co vestiario, Miguel cos focos, etcétera, con luces, pero estivemos aí, 4 personiñas, non tes público, non tes nada, e nos sorprendeu como interactuaban con nós, notase moitísimo eso, de feito, na primeira función,
eso de ter que esperar para que te escoiten e tal, non contábamos É que non te... Ao mellor nos estamos alongando, se queres... Sí, estaba protestando o xefe, pero non pasa nada, podes acabar a... Dicía, onte déronse a circunstancia de dúas persoas xa veteranas, non de 20 anos, senón de 30 bastantes, e de 50 que nunca entraron no teatro. Pareceume maravilloso, non? Entón, era a opinión que máis estimaba saber. Que vos pareceu? E dixeron cousas tan bonitas, non? Dicen, non, que choramos, rimos, puxéronse nos pelos de punta, dicir, pareceume, xa está, xa cumplimos, xa non facemos máis funcións. Pois eu espero para a semana para vervos en Santiago, que verei a esencia, non? Porque xa pasaremos o subidón, o baixón e estaredes totalmente pausados. Non teño guitarra para que vos despidades cantando como en Tourilandia, pero un placer falar con vos, como sempre, e moita sorte. Gracias.